Mulleres Salgadas e o CSIC queren achegar o mar aos máis pequenos coa xornada Conversas do Mar, que se desenvolverá o xoves. Manifesto Oceano e Mulleres do Mar. Este é o nome do proxecto no que colaboran a Asociación Mulleres Salgadas e o Instituto de Investigacións Mariñas do CSIC, e que ten un claro objetivo, dar a coñecer aos máis pequenos o mar. Para iso, o xobre desenvolverase unha charla na sede de Mulleres Algadas en Vila García de Arousa a partir das seis e media da tarde. É un pouquiño a chegar o que é o mundo do mar, eh, bueno, distintas perspectivas, non? Do, do, bueno, de, pois xa che digo, investigacións mariñas, nos, eh, pois mariscadoras, bateiras, etc. aos nenos, nenos entre 8 e 14 anos, non? Eh, bueno, pois ese cariño é esa maneira de velo mar que temos nos pois para futuros mariñeiros, podendo ser, non, ou investigadores. E, o proxecto consta de houve unha primeira enquisa e de dúas charlas. A primeira xa foi o 19 o xoves e a próxima será este xoves 26, darlle a conocer o do que se trata. E, ao mesmo tempo, bueno, pois, pues, ese cariño que lle temos, ese respeto que profesamos os que traballamos nel, non? Que define a parte final da xornada como a máis bonita que será mandar debuxos os nenos, o ca os ganadores eh, irán ao calendario, e ese calendario, eh, a súa venta, o que se recaude, eh, será para a asociación eh, de axuda de nenos de Oncología de Albro Cunqueiro, Bicos. Nesta charla participarán diferentes persoas representando o mundo do mar, dende investigadores ata profesionais como Herbón, que esporá o seu día a día nunha batea na miña parte, me vou explicar un, un pouquiño por encima, brevemente, claro, está o traballo da batea, no? do que trata, pois desde que imos á cría, como encordamos, o traballo en si, sí, ata que sacamos ese produto. E, bueno, pois a miña parte será animalos un pouco a nos futuros bateeiros, non o sea, que pois que os nenos que, non sei, o mesmo cariño que lle teño eu, e, e que ten as súas partes boas, que non só é estar a chuvia e ao vento. Unha forma máis de intentar atraer a novas xeracións a un sector que ano a ano ve perigar o seu futuro pola falta de relevo xeracional. Penso que todos os sectores primarios realmente, non? O sea, do mar, da terra, donde vai, se... son sectores que polo que sea non chaman demasiada atención. Eu, eh? o, problema penso que está no que lle inculcamos os que traballamos nel, non? Eh, penso que esa charla de que é un traballo durísimo... Mmm, con as condicións malísimas, home, hai días malos, non cabe duda, pero en moitas profesións hai días malos, o sea, eu non me imagino estar nunha oficina atendendo persoas Eh, pois, pues, non sei, oito horas continua sentada no, non, é para min, por exemplo o sea, non. eu estar no mar con certa libertad que esti dona do teu tempo o sea, ti, ti planificas, ti traballas como ti ves, eh, se si non podes ir un luz porque tens que ir a un médico pois pues vas un domingo, o sea, non pasa nada é outra maneira de traballar Herbón, que leva dentro dos 18 anos vinculada ao mar, quere transmitir o seu amor polo mar aos máis novos. A charla denominada Conversas do Mar desenvolverás este xoves na sede da Asociación Mulleres Salgadas en Vila García a partir das seis e media da tarde. Hai un aforo limitado, polo que hai que inscribirse a través do correo info arroba mulleresalgadas.es ou chamando o 619176070. Tamén haberá modalidade online para o que tamén hai que contatar coa asociación.